Tirón de orellas o executivo que preside José Ramón Romero. Boiro Novo, a formación que xunto o Bloque Nacionalista Galego e Iniciativa Cidadá permitiu a chegada dos socialistas á alcaldía, suspende a xestión do goberno municipal nestes 100 primeiros días de mandato. Dende Boiro Novo apuntan a que a súa andaina comezou xa mal, ao apoiarse no Partido Popular en vez dos grupos da esquerda, que lle ofreceran o seu apoio, tanto para a constitución do novo goberno como para poder aprobar uns soldos que consideran excesivos, na liña dos da anterior legislatura, cando non superiores, como é o caso dos 3 concelleiros que, a pesares de non ter dedicación, cobran máis de 1000 euros mensuais. Para a voceira desta formación, Dores Torrado, Boiro segue a arrastrar as grandes eivas destes anos, sen visos de solución inmediata, poñendo como exemplos as queixas deste verán polo deficiente servizo de limpeza de praias, que empeorou, segundo ela, con respecto a outros anos, e os problemas de cheiros e focos de insalubridade en moitos dos areais. Sinala tamén que outro dos compromisos do goberno, como foi a apertura de Radio Boiro, segue a día de hoxe paralizada, botando en falla tamén a creación de órganos que permitan a necesaria fiscalización do goberno, como é o caso da Xunta de Portavoces Municipal. Ante todo isto, dende a formación nacionalista emprazan o Partido Socialista a que deixe de mirar á súa dereita e volte ao clima de acordos previos á investidura, para poder sacar adiante así as reformas progresistas de calado que precisa o Concello.